Recoñecer a aqueles veciños ou colectivos que destacaron durante o ano pola súa contribución social ou traxectoria vital. Ese obxectivo que persegue a Gala Meisinos do Ano, que nace este Nadal con vocación de continuidade. Nesta primeira edición, que se vai celebrar o 4 de xaneiro, entregaránse 7 distincións. Este ano vamos a premiar a 7 persoas, non só persoas, tamén asociacións, e logo a idea é que cada ano, con estes primeiros premiados que resulten desta primeira edición, que nos reunamos e decidamos quen vayan a ser estas persoas premiadas, quen vayan a ser os do próximo ano. Pero sen dúbida o gran protagonista do Nadal en Meise, o Galo de Curral. A 8ª edición da súa feira chega este ano rodeada de actividades paralelas, con actuacións musicais e mesmo un mercado de artesanía. Vai haber actividades desde as 10 da mañán para nenos, con a visita de Papá Noel, do trasno, animación, música. Logo xa ao mediodía imos ter unha actuación musical do grupo Os Druidas, que vai ser unha fusión dos druidas con outro grupo que lle van a acompañar ese día, e ademais tamén durante toda a mañán vai haber un mercadiño de Nadal con postos de artesanía, de doces, de pan, un pouco de actividade para complementar, para que a xente que veña a mercar os galos, que se quede durante toda a mañán e que disfrute do noso concello. En total, 12 criadoras venderán o seu produto este vindeiro domingo no campo da Feira do Mosteiro. Venderase a 10 euros o kilo. É un galo criado en semi-libertad, ten un mínimo de 9 meses de crianza, con produtos naturales. Chega á feira preparado xa para chegar a casa, trocear e degustar. Outro dos grandes reclamos do Nadal en Meis será este ano a cabalgata de Reis. As súas maxestades volverán percorrer o núcleo da vila, marcando a diferencia. Como un meixo tradicional e o mundo do cabalo, os Reis Magos aquí a Meis van a chegar en carros de cabalos, escoltados tamén por cabaleiros que irán de pajes, e con grupos folclóricos e música tamén en directo. A véspera de Reis culminará coa actuación de Magín Blanco no Auditorio Municipal.